Boas tardes, señores e señores. Procedemos á transmisión deportiva deste partido de Copa da Coruña, primeira eliminatoria, partido de ida dende o Estadio Roxo de Cerceda entre os equipos de Encrobas e Laracha, equipos que, como poden ver nas imaxes, xa están xogando. Incorporámonos a esta transmisión con uns minutillos de retraso por problemas técnicos. Levamos 6 minutos de partido, o resultado é 0-0 no marcador. Como decía, Encrobas Laracha, as alineacións iniciais por orden de número: polo Encrobas Pallas, Dani, Javier, Vilariño, Kiko, Ribeiro, Pedreira, Fero, Luís, Cheché e Javier Grela. Por parte do Laracha, Santi Ríos, Pablo, Gerardo Piqueta, Kiko, Carlos, Ramiro, Julio, Santi, Guillermo e Aurelio. Dirixo o encontro o señor Ferreiro Varela do Colexio da Coruña. 7 minutos xa de partido, 0-0 no marcador. Boa entrada en taquilla, estado do terreo de xogo en perfectas condicións, e día de orballo aquí en Cerceda. Nos banquiños, por parte local, conxuntamente co adestrador Vicente, atópanse Golán, Emilio como porteiro suplente, Boquete, Manolo e Martínez. Por parte visitante, o adestrador, como de todos é coñecido, atópase no terreo de xogo, posto que exerce de xogador adestrador, el é Kiko. E no banquiño están Gustavo, Pereira como porteiro suplente, Meniño, Miguel e Eutón. Neste equipo de Laracha, que tan bo papel fixo ao longo desta tempada, proclamándose brillante campeón da primeira regional, son baixa para o partido de hoxe Gorrión e Manolo por lesión. Cando vemos o Encrobas facendo xogada de ataque por mediación de Cheché, desbarataba a Kiko e asubiouse a correspondente falta. Ata o momento o xogo é máis ben táctico, de ir fixando as marcas e tamén asentándose no terreo de xogo. O Laracha, que parece deixar a iniciativa inicial ao Encrobas, que se chegou nun par de ocasións, aínda que os gardametas ata o momento non tiveron que interveñir con xogadas de dificultade. Pero atención que Javier Grela xoga con Pedreira, aí pediu o balón, entendemos, falta técnica polo tanto, e aí remata esa xogada de ataque do Encrobas. Como decía, a pesar de estar un día de inverno cheo de orballo, hai unha gran entrada aquí no Estadio Roxo para presenciar este interesante choco que enfronta a dous equipos da comarca que, si ben están distanciados nas categorías, o Encrobas rematou cuarto clasificado en terceira regional, mentres tanto Laracha proclamábase campeón na primeira regional. Equipos cercáns, de aí 0-0 no marcador, un colexiado de preferente dirixindo, Ferreiro Varela, e o capitán Gerardo, que retrasa sobre Santi. Este que lle devolve coa man, xoga con Piqueta. Este leva a súa dereita a Pablo. Roubo de balón por parte de Luís. Javier Grela busca posición de tiro, golpeou en Kiko e finalmente atallou ben o guardameta Santi Ríos. Saque longo deste, toca Javier coa cabeza. Aurelio xogando, mete moi ben para Ramiro, atención a Ramiro, que a posición é espléndida. Santi de tacón, rematou fora. Aurelio xogando, mete moi ben para Ramiro, atención a Ramiro, que a posición é espléndida. Santi de tacón, rematou fora. Reclámalle Santi que ese centro tiña que chegar antes.
xa despois, con pouco ángulo de tiro, mandou o balón fora, dándolle de tacón. Primeira gran ocasión a cargo do Laracha, minuto 12 de partido. Xogando Dani con Pedreira, perdeu Pedreira, Ramiro, segue Ramiro despois de tocar Cheche, Ramiro que mete pa Guillermo, este pa Santi, ali chegou o pé de Manolo Vilariño e sacará de banda o Laracha. Parece que despois dos minutos iniciais donde o Laracha se dedicou a esperar, agora pouco a pouco vai chegando ás inmediacións de Palla e empeza a crear peligro. Tocou Ramiro de cabeza, Vilariño recupera Pancrovas, bonito caneo sobre Ramiro, Luís leva a dereita a Dani, vai chegar Dani, aí está o centro, cerrado ás mans de Santi. Mete Kiko este balón á área buscando a Aurelio, curtou Kiko, e xoga Dani, novamente en Crovas, preparando xogada de ataque. Aí está o lanzamento de Dani, era bo cara a posición de Pedreira, pero había fora de xogo deste e de Javier Grela, dous homens do Encrovas en posición antirregulamentada. Vamos a aproveitar a presencia aquí nas bancadas dun coñecido xogador local, militando nas filas do Cerceda, pero que vai a ser a persona oportuna para levar os comentarios conjuntamente con nosco deste partido, porque chegou incluso a defender os colores destes dous equipos. Militou por pouco tempo no Encrovas e tamén no Laracha, onde despois novamente foi repescado po Cerceda. Trátase de Lago, que despois desa estancia en Laracha e as lesións nos guardametas do Cerceda, houve que voltar a buscalo a Laracha e agora está rematando a tempada aquí co Cerceda. Lago, boas tardes. Hola, boas tardes. Ben, pois en vistas de que hai libertad por calendario, aproveitando este festivo, a presenciar este partido de Copa aquí no Estadio Roxo. Entretenido. Acabamos de ver unha xogada de ataque do Laracha que rematou con un tiro alto de Ramiro. E xa sobre o que levamos visto ata o momento nestes 14 primeiros minutos de partido, que empezou con un clima de tanteo entre ambos os dous conxuntos, parece que o Laracha xa se empeza a estirar, non? Sí, o Laracha eu penso que ten que empezar a impoñer o seu ritmo, porque é un equipo teóricamente máis fuerte, e de feito está demostrando, ainda que eu creo que en Crovas a contra pode facer bastante daño, porque de feito tuve dous contraataques que, bueno, non anduveron bastante finos, se chegan a andar, podía crear bastante peligro, Voltar a ver estes colores aquí no terreo de xogo para ti super coñecidos, ainda que en Crovas hoxe cambiou de indumentaria, pero ti que militache nestes dous equipos, recordos ainda se gardan, non? Home, claro, de todos os equipos garda recordos, uns son bons, outros son malos, pero sempre te recuerdos. A priori o Laracha parte como favorito nesta eliminatoria, pero en Copa nada se pode adiantar, non? Sí, é o que che vou dicir eu, aquí non se pode dicir nada, porque o Laracha está dominando, bueno, territorialmente, pero o que falamos, nun contraataque tal, un Crovas marca un gol, e despois a ver como reaccionan, porque claro, a máis, a doble partido nunca se pode dicir nada, teóricamente o Laracha debía ser superior, pero non hai que esperar os partidos, a ver que resultados dan. O Laracha atacando novamente, agora na banda esquerda por mediación do capitán Gerardo, xoga con Carlos, Ribeiro que curta, houve máis de Carlos, de aí que abortouse a xogada de ataque do equipo visitante. Sobrepasamos xa o primeiro cuarto de hora de partido, 0-0 no marcador, cando xoga Vilariño pon Crovas. Bo caneo de Vilariño sobre Santi, apóiase en Luís, Fero. Hai roubo de balón por parte de Carlos, sin embargo, imprecisións aí en medio campo.
cortou Gerardo, xoga Guillermo, faino con Julio, Julio con Carlos, este vai abrir á dereita cara a Ramiro, ali meteu o pé Vilariño, doise Ramiro, subiouse falta tamén por acto antirreglamentario de Vilariño, levantando moito o pé, aínda que puido facerse dano. É unha típica xogada de Ramiro, non? Dar o berro correspondente ao chan. Sí, xa ten acostumbrese, pero eu creo que a falta, bueno, a falta foi de Manolo, pero Ramiro tamén convertiu infracción porque abaixou bastante a cabeza. Ben, pois aí está o bravo xogador do Laracha, que sin embargo é coñecido por exteriorizar tanto nas súas sancións as faltas e as entradas, de aí que esta xa a súa primeira intervención deste tipo na tarde de hoxe. Recupérase xa Ramiro, vaise proceder ao lanzamento da falta, 3 homes na barreira do Encrobas, súmase tamén Luís, van a ser 4, Kiko o lanzamento, prestos a un remate 5 homes, en curto, fora de xogo. Fora de xogo de Carlos, ben situado Ferreiro Varela, asubiu o correspondente fora de xogo. Palla que saca coa man sobre Vilariño. Este tenta xogar con Cheche, curtou Pablo, perdeu Julio, Luís, Pedreira tenta cambiar cara a posición de Dani, enviou mal Pedreira e vai recuperar o balón o Laracha. Gerardo tentaba xogar con Aurelio, meteu o pé Dani e o balón que se perde pola liña lateral. Sigue gañando metros o Laracha en saques de banda despois dese globo de Dani. Sigue caendo esta choiva de orballo aquí no Estadio Roxo. O público case que todo nas bancadas, ninguén se quedou a rentes do terreo de xogo. É o capitán Gerardo que vai poñer balón en movimento, faino sobre Santi. Novamente Gerardo, tocou xa fora da delimitación do campo e sacará o Encrobas. Dani sobre Ribeiro. Perdeu Ribeiro, sin embargo é Dani quen recupera. E o balón que se vai fora. Cheche, un home que apenas interveniu en xogo no que levamos de partido. Piqueta opta por retrasar sobre Santi. Saque longo de Santi, non chega Vilariño, si o fai Guillermo, pero non puido controlar o balón que se perde pola liña lateral. Vilariño. Cheche, con el Ramiro, perdeu Cheche, Aurelio, atención a Aurelio que pode buscar posición, lanzamento de Aurelio, Cheche, con el Ramiro, perdeu Cheche, Aurelio, atención a Aurelio que pode buscar posición, lanzamento de Aurelio, por encima do Pau Longueiro, chegando a tocar no ferro de atrás.
O Laracha aquí o está intentando en lanzamentos lonxanos, xa fixo 3 lanzamentos que se lle foron altos, pero dícese que o gol que se busca así neste tipo de lanzamentos. Bueno, nos lanzamentos altos ou o que sea, pero conforme está o campo, un tiro a portería que che vai a raso é moi difícil de parar, entendes? Porque o tocar na erva, como está mollada, coña moita máis velocidade, para o porteiro hoxe é un día negro, deses que hai negros, por culpa da auga no campo, vamos. Pois aí queda a advertencia de Lago aos gardametas que o campo co paso dos minutos se vai a poñer moi rápido, sigue en aumento a auga caída, de aí que terán que estar atentos sobre todo neses balóns rasos que decía Lago que ata o momento non se prodigaron. Kiko xogando con Piqueta, Gerardo meteu o pé Pedreira e o balón en fora de banda. Luís, está presionado Luís por 3 xogadores contrarios, perdeu o balón, Kiko, atención á presión, Fero xoga con Dani, golpeou Dani, Ribeiro, o balón é pola Laracha, indicación do colexiado. Sin embargo, recupera o Crobas por mediación de Pedreira, houbo falta de Carlos. Preto do balón Luís, vai ser o encargado de lanzar. Aí está o lanzamento de Luís, vai sair Santi de puño e o balón que se vai directamente fora. Xogada de ataque agora do Encrobas, Javier Grela, Cheche, cortou Pablo, Fero, o despexe en erro de Carlos, Ramiro e falta de Luís. Amoestación verbal a Cheche. Kiko. A falta de Santi sobre Javier. Dani. Fero cambia a esquerda onde se atopa Manolo Vilariño, xoga con Javier con Cheche, recupera Carlos pola Laracha, Kiko, Javier, Cheche non precisou agora o seu lanzamento, Kiko, este balón non vai chegar ninguén en ataque e polo tanto recupera o Pallas. Dani abrindo sobre Pedreira, diante del Piqueta, aí está Pedreira, deixa para Dani que tenta colgar, non lle saiu acertado o seu centro. Javier, Guillermo, Carlos, sin embargo chega Luís e recupera para Cerceda. Fero, cortou Kiko, Ribeiro, Gerardo, Julio, aí está Julio perseguido por Ribeiro, o corte Kiko, con el Aurelio e houve falta de Aurelio.
26 minutos de partido, sigue o 0-0 no marcador. O Encrobas que vai optar polo saque de Pallas. Aí está. Saltou Luís. E Gerardo que retrasa sobre outro guardameta. Parecía que o Laracha iba a escomenzar co seu dominio, sin embargo, levamos uns minutos que non é así. Tampouco Encrobas unha fase de aburrimento. Sí, os equipos parece que se están tanteando un ao outro e hai moito xogo no medio do campo. Ese é produto de que, claro, o campo tampouco non se está prestando moito para xogar, que está moi rápido. E unha hora que desplazas o balón, pois podes ir fora. Por iso que estamos vendo moito xogo no medio do campo, tocando uns cos outros, pero non hai ocasións tampouco así claras. Quizás ninguén queira arriscar. Sí, os dos equipos eu penso que se temen un ao outro, porque o Laracha ven un plan igual ven un plan confiado e pode levar onde guste. O Encrobas debía aproveitar máis o Encrobas sempre en plan de víctima, porque claro, como é un equipo de menor categoría, pois eso, e debía aproveitar máis a eso, porque veño os Laracha igual veño máis confiado e podía marcar un gol aí nunha xogada, nun contraataque, porque o Encrobas ao contraataque xoga moi ben, Novamente os xogadores buscando posición ante o saque longo de Palla, que tocou Luís, cortou Kiko, Ramiro, Aurelio que xoga con Gerardo, Carlos, meteu a cabeza Vilariño, atención que pode chegar Santi, levase ese balón Santi. Sin embargo, chapou ben Pallas, a piques estivo de sorprender aí Santi a Kiko. Vilariño, novamente o Encrobas que perde rapidamente o balón. Guillermo xogando con Gerardo. Hai posición antirregulamentada de Santi. Kiko, Javier. Vilariño, Fero, Luís, novamente Fero, tentaba meter Caracheche, ali apareceu o pé de Pablo, centro de Vilariño, non chega Ribeiro e Gerardo que deixa sair pola liña de fondo. Preto da media hora de partido, vaise a cumprir o minuto 30, Encrobas 0, Laracha 0. Dani. Julio mandou directamente fora. Pedreira deixa para Fero. Ese balón busca a Javier Grela, sin embargo sae o guardameta Santi con seguridade e xogando xa Julio. Cortou Kiko, boa posición de Javier Grela, vamos a ver ese control, meteu o pé Kiko, Ramiro, Pablo, a presión de Luís, saiu ben Pablo, o balón é para o Encrobas. Vilariño tenta cambiar cara a Ribeiro. Guillermo monta contraataque o Laracha. Julio, sigue Julio, o pé de Cheche e Dani xogando con Fero. Fero tentaba xogar en paralelo con Pedreira, sin embargo mandou o balón directamente fora, non estivo acertado aí no pase. Gerardo opta por retrasar sobre o guardameta.
Saque longo de Santi. Vai chegar Julio. Salva ben a entrada de Ribeiro, pero non a de Kiko. Fero. Quizás está abusando moito en Crobas destes balóns longos, que está perdendo o control do coiro moi rápido. Quizás debían tranquilizar un pouco máis o xogo, porque é un equipo que move ben o balón. Estás de acordo, Lago? Sí, estou de acordo contigo, están defendendo moi ben, e que a hora de atacar creo que se están precipitando bastante no pase. Un equipo técnico, podíamos decir, este en Crobas, que a move ben e está arriscando o primeiro e o segundo pase neses balóns longos que van a parar sempre ao contrario. Claro, é o que te digo, non precisan no pase porque o campo está moi mollado, non ten nada que toca o suelo, pues, o balón colle moita velocidade, entón é moito máis difícil de controlar. Ben, levamos 32 minutos de partido sin ocasións de gol e o público que se empeza a impacientar. Sería o momento de que chegara algunha ocasión clara, non? Sí, eso esperamos todos, a salsa do fútbol son os goles, se non hai goles non hai bonito, pero bueno, eu que sei, un Crova está aguantando ben, o Laracha está, non digamos que ten máis ocasións, pero está achuchando máis. Eu penso que nunha contra un Crova que pode facer daño, Novo berro de Ramiro, nesa caída, a entrada foi de Luís e Ferreiro Varela que o está advertindo. Kiko colleu a contrapés a Guillermo. Cheche. Manolo Vilariño quería xogar con Luís, o balón que petou en Aurelio. Guillermo, segue Guillermo, o saque de banda é a prol do Laracha. Aí está Pablo. Gaña metros o Laracha neste saque de banda. Vamos a ver se subiu falta. No. Sí, hai falta sobre Santi. Vai lanzar a Kiko. Aí está Kiko. Carlos, meteu a cabeza Dani. Piqueta, perseguido por Ribeiro. A entrada de Ribeiro e falta. Vemos que no banquiño do Laracha hai movimento, un home que saiu a facer exercicios de quencemento. Pode ser algunha lesión, de aí que se poida mover o banquiño. Cando hai contragolpe a cargo do Encrobas, recupera o balón Guillermo, tenta meter cara a Santi. Dani, que aguantou aí, é falta de Santi. Decía que hai un xogador do Laracha facendo exercicios de quencemento. Supoñemos que de momento non é un cambio táctico, pode ser que alguén se atope en malas condicións. Concretamente creo que Piqueta anda un pouco renqueante. Sí, parece ser que sí, vese ao correr que está coxo, vamos. Non hai que tirar renqueante, que está coxo, vamos. Ben, pois vamos a esperar uns minutos a ver se Kiko decide facer ese troco. De momento o xogador que sigue facendo exercicios de quencemento, cando o Laracha vai a sacar de banda a altura de medios do Encrobas por mediación de Pablo. Faino sobre Guillermo, novamente Pablo. Caneo sobre Luís. Ramiro tentaba xogar con Aurelio. Guillermo, Aurelio, segue Aurelio. Carlos, cortou Ribeiro. Gerardo, había fora de xogo Santi.
Atención porque a Piques estivo de sorprender en Crobas neste saque rápido sobre Javier Grela. Atento estivo Piqueta, que agora caeu a chan por mor a unha falta de Pedreira. Gerardo sobre Kiko, este sobre Pablo. O centro de Pablo e unha vez máis Santi en fora de xogo. Sempre arriscando ao máximo nesas xogadas, tenta aproveitar a súa velocidade, sempre procura estar en liña ca defensa este hábil dianteiro do Laracha, co que os colexiados teñen que ter un bo ollo. Sí, teñen que ter bo ollo porque hasta agora estuve pitando os fora de xogos todos, pero nun despiste que teño o árbitro, pois non se pásaselle e pode ser un gol. De feito, na categoría en primeiro estuve marcando moitos gols así. Teñen pitado moitos, pero claro, como non hai linieres, ten un despiste, pumba, clava e fai un gol rapidamente, que é un home moi hábil aí cara a portería. Vilariño presionado por Guillermo Ramiro, vai perder. Aí está Ramiro facendo xogada ao centro, o corte de Kiko. Javier, atención que pode complicarse aí a cousa, e finalmente Kiko, que optou por enviar ese balón cara adiante. Javier, Manolo Vilariño, Fero, perde Fero, Carlos, recupera un Crobas, Pedreira, aí está Pedreira, Ribeiro, sacará un Crobas de banda. Está boas xogadas son Crobas, pero non culmina cando se presta a chegar ás inmediacións da área do Laracha, aí pérdense sempre os balóns. Dani sobre Luís, o centro de Dani, meteu a cabeza Ramiro, Fero, novamente Dani, Dani cara a Pedreira, fora de xogo de Pedreira. Hai que repetir, non vale ese saque. Minuto 40 xa de partido, un partido sin goles, 0-0 no marcador e o que é máis grave si cabe, sin ocasións para que estes poideran chegar. Carlos, Ramiro, Guillermo, novamente Carlos, fora de xogo de Aurelio. Manolo Vilariño tentando meter para Javier Grela, vantaxe de Kiko que retrasa sobre Santi. Kiko, Vilariño, o despexe de Vilariño, meteu a cabeza Pablo, Pedreira, Javier, Pablo, aí está Ramiro, Fero pelexando con Aurelio, Dani, diante del Julio, perdeu Dani, fíxolle falta e vai haber cartón. Primeiro cartón do partido para Dani, minuto 41. Diante del Julio, perdeu Dani, fíxolle falta e vai haber cartón. Primeiro cartón do partido para Dani, minuto 41. Sácase xa a falta, recupera o balón en Crobas, Fero xogando con Dani.
Dani cambia cara a posición de Javier. Kiko perdeu aí. Cero. Ribeiro xoga con Pedreira. Atención, Javier. Boa posición de Javier. E parou Santi. Boa xogada agora en ataque do Encrobas. Nesta acción Ribeiro, Pedreira, Javier Grela. E parou ben Santi. A primeira ocasión con certo peligro nunha boa xogada do Encrobas, que finalmente chapou ben o guardameta visitante. Sí, foi un roubo de balón por parte do Encrobas e foronse por velocidade, porque é a arma que teñen que aproveitar. Os xogadores delanteros do Encrobas son moi rápidos e a defensa do Larache é bastante lenta. Entonces aproveitan esa arma, creo que poden fazer bastante daño. De feito, xa se viu un bo tiro aí e, bueno, parou no ben o porteiro. O público quere emoción, quere xogadas de gol, porque nesta, si ben non levaba un peligro inminente, porque se estaba xogando preto da área, pola escoita que podíamos facer do público, parecía xa que o gol era cantado. Sí, o público, claro, quere ver goles e cando hai unha ocasión sempre lle aumenta bastante máis do que é. Xoga Javier Grela, bo caneo sobre Carlos, segue Javier. Tenta meter cara a Pedreira, Gerardo, o corte. E un Encrobas que sacará de banda. Últimos instantes de partido. Fero, Ribeiro, aí está o centro de Ribeiro, Luís, Piqueta, Dani. Boa xogada de Dani, Cheche, perdeu Cheche. Atención ao contragolpe, 4 contra 3, Santi, Julio, pode haber peligro, Julio, parou ben Palla. Parou ben Palla. Contragolpe claro do Laracha, cando precisamente o colexiado asubía ao final da primeira metade. Unha primeira metade de moito xogo en medio campo, moitas imprecisións, que careceu de goles e tamén de xogadas. Podemos exceptuar que as dúas mellores e tamén as de máis emoción, estas dúas últimas, unha por cada bando. Sí, esta última iba iba claro hacia a portería, iba solo, e bueno, tuvo moi acertado Pallas, que bueno, de feito se marca o gol ahora no último minuto, pois sería un gol deses chamados psicológicos que ao Encrobas pois se entaríalle como un jarro de agografía, vamos. O contragolpe do Laracha era clarísimo, 4 contra 3. Sí, pero bueno, os defensores do Encrobas cerraron ben, aguantaron, non entraron, entonces pois houve suerte. Ben, pois vamos a esperar o que nos depare a segunda metade. Nos, de momento, devolvemos a conexión. Ben, pois aquí estamos novamente para continuar ca transmisión deste partido, no que a segunda metade principia nestes instantes. Ao final da primeira, 0-0 no marcador,
E atención que Javier Grela pique se estivo de levarse ese balón con peligro. Fora de xogo de Javier Grela. Partido que remataba 0-0 na súa primeira metade, de aí que queda o interés centrado para esta segunda. A ausencia dos goles no roxo, pero a xente que o está pasando ben, si ben o fútbol desplexado non é do bo, si o interés por este partido, con dous equipos super coñecidos e tamén dun partido que ten un tanto de rivalidade pola cercanía dos dous povos. Pablo sacando sobre Carlos, este xoga co capitán Gerardo. Luís Pedreira, atención a Pedreira, entregou mal Pedreira, o corte foi de Ramírez, recuperou Cheche. Dani, aí está o centro de Dani. Aí fora de xogo de Pedreira. Novamente un Crobas facendo xogada de ataque, cortou Pablo, recupera Luís, Manolo Vilariño, Cheche xoga con Luís, atención que Luís pode buscar posición de tiro, a falta de Aurelio. Vaise lanzar a falta, 4 homes na barreira e vai Fero contra a barreira, Luís, parou ben Santi. Dani, balón longo que buscaba Javier Grela, posición antirregulamentada, xogada polo tanto invalidada. E temos que dicir que no Laracha observamos un troco, como que había de esperar, quedouse na caseta Piqueta, lesionado, entrando no seu posto Gustavo, un home que procede dos xuvenís do Bergantiños. Primeiro troco do partido, polo tanto, Gustavo por Piqueta no descanso. Javier xoga con Pedreira, o corte Gerardo. Logo, no descanso confirmouse o troco, Piqueta quedouse en vestuarios, o que era previsible porque acusaba esa lesión. Sí, xa se viu durante toda a primeira parte que estaba coxo, estaba, bueno, non sei que lle pasou, ademais solución a muslera na súa perna izquierda, me parece que era, bueno, normal que o cambiaran. Nestes primeiros minutos parece que o Crobas sae ca consigna de máis agresividade en ataque e tamén máis rapidez no seu xogo. Sí, está atacando máis, o que pasa que eso teñen que ter cuidado porque nunha contra o Laracha pode facer un gol, entendes? Se se descuidan atrás teñen que ter moito cuidado. Ben, vai sacar o Laracha de banda por mediación de Pablo.
gañou aí a posición Vilariño, pero en falta cometida sobre Aurelio. O lanzamento Kiko. 6 homes do Laracha ao remate. Aí está Kiko, rexeitou a defensa do Encrobas. Balón de Pedreira, moi longo, non vai chegar Javier Grela. Si o fai o capitán Gerardo, que retrasa sobre o gardameta Santi. Kiko. Recupera Carlos aí no círculo central. Atención a este balón, Santi. Moi mal Santi, agora sí. Nesa típica xogada lambendo fora de xogo. Atopouse con ese balón e entregou as mans de Pallas. Julio. O corte de Dani. Falta de Aurelio sobre Javier. 5 minutos levamos xa cumpridos desta segunda metade. Sigue o 0-0 no marcador. Guillermo. Julio. Dani. Ese balón vaise a perder pola liña de fondo. E sacará o Laracha. Kiko. Gustavo. Gerardo. O saque de banda é a prol do Laracha. Julio. Xoga con Pablo. Pablo conta co apoio de Ramiro. Aí está Ramiro, centro. Palla que non despexou. E Santi que errou o seu remate. O balón directamente fora e esta sí foi unha xogada de peligro. Sí, lo ha bastante peligro, claro. Se tocara Pallas aí os puños, imagíname que non levaría tanto, pero cando o balón pasa por encima do porteiro así e está un delantero deles detrás, iso é peligro seguro. E tuvo a suerte que fallou, vamos. A ocasión de Santi, minuto 6 de partido. Dani. O despexe de Gerardo. Fero. E falta deste. Aí está o lanzamento forte de Kiko dende lonxe, directamente fora. Pedreira, Cheche, bo caneo de Cheche, Luis, Javier Grela, atención contragolpe, tiro de Javier, golpeou en Kiko, Ribeiro fora,
levaba a Cheche á esquerda, non xogou aí Javier Grela e finalmente cerroulle ben a defensa do Laracha. Era tamén contragolpe claro, Lago. Sí, eu penso que o balón que lle viña de xogar a Cheche porque marchaba solo hacia a portería, pero bueno, el meteuse hacia centro e ali taparno moi ben. Despois xa ali cerraron e non tuvo ocasión xa prácticamente de tirar. 4 contra 3 novamente no contragolpe o Encroba, sobre todo creo peligro cando fai por mediación do dianteiro Javier Grela, que está se amosando como o máis peligroso. Cheche, Pablo, Julio, recupera Luis, boca no de Luis. La falta que subiu Ferreiro Varela e novamente movimento no banquiño visitante. Un novo home saltou a facer exercicios de canzamento. Santi, moi apagado ao longo de toda a tarde. O corte de Javier, que hoxe está aí atrás en labouras de marcaxe sobre o bo dianteiro centro do Laracha. Gerardo, Aurelio, Fero, Carlos, o corte de Kiko, Luis, sacou moi ben Luis, Pedreira que entrega o balón directamente ao contrario, Kiko, Julio, fora de xogo de Guillermo, era tamén unha xogada de peligro, chegou un pouco tarde ese balón, saían 3 xogadores do Laracha, e Ferreiro Varela moi atento, asubiando fora de xogo. Manolo, Cheche, segue Cheche, o centro deste cara a Pedreira, tentaba xogar con Javier Grela, Cheche, insiste en Crobas, non acertou Cheche, leva o balón Ramiro, atención Aurelio, o corte de Kiko, o balón será por Laracha, que sacará de banda. Nova falta sobre Ramiro. Kiko, unha vez máis o lanzamento, moi cerrado, ás mans de Pallas. Corre Ribeiro por ese balón diante del Gustavo, centro chut de Ribeiro directamente fora. Cheche tocou de cabeza cara atrás. Guillermo, ese balón non é recollido por Aurelio e perdese novamente pola liña de fondo. 12 minutos da segunda metade, sigue o 0-0 inicial. Guillermo, Aurelio, e o balón é Papaya, saca xa rapidamente sobre Dani, monta a xogada de ataque novamente en Crobas, Fero, segue Fero, xoga con Dani, Luis, Dani, aí está Javier, tocou de cabeza Kiko, Guillermo, recupera Ribeiro por Crobas,
A falta de Gustavo. Sacou Dani moi forte directamente ás mans do guardameta Santi Ríos. Kiko, Luís. E agora Kiko do Laracha perdeu, recuperou Luís Pedreira. Pedreira que golpeou aí por encima do guardameta Santi nunha ocasión clarísima, mandando o balón directamente fora. Que pena, Lago. Foi unha auténtica pena, o robo do balón foi precioso e o tiro foi bonito, que pasa que si foi un pouco ao lado. 13 minutos da segunda metade, a gran oportunidade de Paul Groba nese balón que roubou Luís e Pedreira que mandou fora cando tiña todo o seu favor. A falta de Santi, atención que parece que hai máis que palabras entre ele e Fero. Ferreiro que pide paz, que chama aos dous xogadores. A cousa que se queda en nada e vais a sacar a falta. Despexou Kiko, Carlos. Novamente recuperou Luís. Cheche non pudo controlar. Xoga Ramiro. A falta de Luís vai valer cartón. Aí está, cartón amarelo a Luís e o segundo do partido, minuto 14. Saca Kiko. Manolo que se anticipou a Santi. E o Laracha que vai gañar metros con este saque de banda. Preparado Ramiro. Sobre Santi. Deixouse ir Santi. Agora que desplaza o balón e vai ver cartón. Aí está, cartón amarelo a Santi e como insiste nas súas protestas vai ter que abandonar o terreno de xogo. Minuto 61, cartón amarelo para dianteiro Santi e o gran pase de Kiko cara a Ribeiro, a vantaxe para outro Kiko, nesta ocasión o do Laracha que retrasa sobre o guardameta. Dani Cheche que está entrando máis en xogo nesta segunda metade. O corte de Kiko, Pablo que non controlou, Cheche Ramiro, houve falta de Cheche. Manolo Vilariño, con el Aurelio, leva su balón Aurelio, centro, peligro Santi, balón ao Longueiro, Julio fora.
ocasión a do Laracha neste cabezazo de Santi o Longueiro, remate final de Julio fora. Lago, aquí sí se amosou calidade nesa xogada de ataque do Laracha. Bueno, a xogada de ataque do Laracha foi porque lle roubaron o balón no borde da área en defensa do Encrobas. Bueno, houve suerte po Encrobas no remate a pau e despois, bueno, se foi fora o balón. Ben, pois esa xogada de Santi chegaba no minuto 18 desta segunda metade, balón ao Pau Longueiro e os equipos que parece que se empezan a decidir a ir a pola victoria. Ribeiro perdeu diante de Gustavo, recupera Dani, hai falta de Gerardo. Saca Dani a falta, mal en curto, curtou a defensa do Laracha. Dani que volta a recuperar, xoga con Pedreira, a vantaxe para Kiko e o saque longo de Santi, non controlou Aurelio, o despexe de Javier, fora de xogo de Javier Vela. Fero recuperando ese balón e retrasando sobre Pallas. Todo o público pendente do que acontece nestes minutos no terreo de xogo, aproximadamente 200 persoas aquí no Estadio Roxo cando Javier Grela xoga con Cheche. Este que lle devolve, balón que queda atrás, vai chegar Javier, sigue, deixa seguir o colexiado, Pedreira, falta de Carlos, preto da área, 2 metros fora da área, a falta, e atención que pode ser unha boa ocasión para o lanzador, posiblemente, colócanse xa aí preto do balón Luís e Dani, vai a ser posiblemente Luís a distancia idónea para o lanzador. Sí, conforme está o campo, un balón raso desde aí, é medio gol, vamos. Vamos a ver que dá de si este lanzamento, 4 homens na barreira e vai Luís, tirou a barreira, raso mal, Fero, lanzamento lonxano de Fero que se vai fora. Non houve acerto no lanzamento da falta, a posición era idónea. Siguen facendo exercicios de cancelamento dous homens do Laracha na banda, tamén agora por parte do Encrobas hai un home facendo exercicios, trátase de Boquete. Tocou Julio aí en círculo central, Gustavo, meteu o pé Luís, o Encrobas que está roubando moitos balóns aí en medio campo, e o desacerto de Cheche. Este home hoxe bastante desacertado, pode ser unha das claves neste medio campo do Encrobas. Bueno, eu creo que agora na segunda parte está xogando bastante mellor que na primeira. De feito, o Encrobas está entrando moito máis en xogo que na primeira. Eu creo que gracias a labor de Cheche nesta segunda parte está sendo bastante positiva. O equipo necesita tiña que entrar ainda máis en xogo, a ver se é posible, porque así chegará o peligro por esta banda. Aí está novamente Cheche, e o fora de xogo a cargo de Pedreira. Ferreiro Varela ata o momento encima da xogada, asubiando todos fora de xogos, e ata o momento o colexiado acertado. Sí, eu creo que está perfecto. Vai haber o segundo troco do partido e o segundo no Laracha. Vaise a marchar do terreo de xogo Aurelio e vamos a ver quen se trata o xogador que vai a entrar.
Meniño é o home que sustituye a Aurelio, un juvenil do Laracha que parece que amosa boas condicións e unhas referencias. Vamos a seguilo polo tanto a ver que nos pode ofrecer nos minutos que restan. 23 levamos da segunda metade, 0-0 no marcador. Manolo Vilariño vai a perder aí diante de Ramiro e Guillermo. É Guillermo que xoga. Carlos. Guillermo aplica a lei da vantaxe ao colexiado. Santi en posición dubidosa. Non acertou na saída Palla e o remate do recén entrado Meniño que se foi fora noutra clara ocasión de gol. Bueno, eu penso que había fora de xogo de Santi, o árbitro non viu así, pero desde aquí, para min, había fora de xogo, vamos, de Santi. E bueno, no remate, o tío remateu ben, pero bueno, fose fora, balón. A Palla se está chegando peligro neses centros que ata o momento non calculou o gol. Bueno, sei que creo que non é o fuerte de Palla os centros sobre a portería. Pois aí queda esa nova oportunidade do Laracha que desperdiciou nesta ocasión a cargo do Meniño que o seu remate de cabeza foise fora. Luis, Gerardo, este retrasa sobre Santi. Luis, un dos homens máis activos do partido, que está montando o xogo de ataque do Encrobar, sobre todo roubando eses balóns aí na parcela central. Despois de Kiko, Ramiro, fora de xogo de Santi. Fallas que saca de portería, balón longo que cortou Ramiro. Manolo Vilariño golpeou na cara de Guillermo. Santi, Guillermo, atención, Kiko ao corte, hai falta. Kiko. Vai sacar de banda o Crobas, ainda que o Laracha quen se presta a sacar. É o Crobas que vai realizar o primeiro troco. Vai dar entrada a Vicente a Boquete, sustituindo a Pedreira. Primeiro troco, polo tanto, Boquete por Pedreiro. O orballo da primeira metade transformouse en forte choiva nesta segunda e agora sí chove forte aquí no Estadio Roxo. O Encrobas que realizou o primeiro troco, minuto 26 da segunda metade, perdón, Boquete por Pedreira. O corte de Dani, Cheche, Luis, Javier Grela, atención a Javier, busca posición, o balón cara a Boquete, e subiu fora de xogo Ferreiro Varela. Sin embargo, o colexiado indica falta
sobre Javier, todo o mundo se iba atrás pensando que asubiara fora de xogo, nós tamén o queríamos así, de feito ali estaba a xogada e tamén Boquete estaba en fora de xogo. Nova falta. Falta tiña que aplicar aí na verdade. Nova posición de lanzamento, Luís, unha vez máis lanzamento. Aí está Luís, ás mãos de Santi. Javier, Fero, Manolo, xoga con Javier Grela, atención a Javier, diante del Pablo, xoga con Cheche, entra Cheche na área, cerrou ben Guillermo, retrasando sobre o seu guardameta. Santi, o corte de Dani. Javier sobre Cheche. Aí está o centro de Cheche, Boquete. Tocou Boquete de cabeza, pero con dificultade. Dani. Ribeiro. Dani, que centra fora de xogo de Javier. ...29 minutos desta segunda metade, sigue o 0-0 no marcador. Dani que chega a ese balón, golpea en Meniño, saca xa rápido Dani, novamente o balón fora, gaña metros o equipo local. Ribeiro pelexando aí con dous contrarios, levase o balón Luís. E o balón que chega a Santi, media hora da segunda metade, un cuarto de hora por remate, Lago, isto que sigue sin moverse no marcador, 0-0. Bueno, como siga así a cousa, eu penso que o 0-0 vai chegar hasta o final, porque houve dúas ocasións claras por cada bando e fallarnas, bueno, agora vai un pedazo para aquí que non tan de ocasión ningumas. Encanta crear peligro, mellorouse un pouco nesta segunda metade, pero non ainda o suficiente como para que chegue o gol. Sí, bueno, o peligro houve nas dúas áreas, vamos, pero eu creo que o Larache tuvo dúas ocasións bastante claras, o Encrobas tuvo unha sola, e bueno, as ocasións que foron todos, non foron de xogada de ataque, foron todos fallo de defensa, vamos. Ben, pois o Encrobas que nesta segunda metade está levando o peso do partido, dominio territorial, sin chegar a apretar moito o Laracha en defensa, pero sin levando o peso, e o Laracha máis ben a esperar e contragolpear. Aí está Santi con o Javier facendo unha boa labor de marcaxe na tarde de hoxe. Ramiro que vai sacar de banda. Buscando Guillermo con el Cheche. Recuperou Cheche, pero sin embargo o saque de banda é a prol de Laracha. Guillermo xoga con Ramiro, meteu o pé Vilariño e hai fora de xogo o colexiado ben situado. Kiko que deixa pasar para que o balón chegue a outro guardameta. Tamén sai Golán a facer exercicios de canceamento á banda. No bando do Encrobas e Gustavo que xoga o balón que golpea en Ribeiro e saca Gerardo sobre Meniño. Julio
leva a dereita a Pablo, aí está Pablo, Ramiro, chegou Cheche, recuperou Cheche, pero mandou o balón directamente fora. Parece que en Crovas empeza a perder gas, cada vez está se quedando máis atrás e quizás poida ceder terreno nos últimos minutos do partido. Bueno, eso, claro, o Laracha sobre o plantel debe ter unha mellor preparación física con Crovas. Están entrenando 3 días á semana, e un Crovas prácticamente estaba entrenando un, e eso era ao final do partido cando se nota. Parece que os fíos van por aí, un Crovas que cede o terreo. Vamos a ver o que acontece nestes minutos finais, porque levamos xa 33 da segunda metade, 12 por remate, 0-0 no marcador. Pablo colgando ese balón na área, sae Pallas de puños, Julio, Gustavo, diante del Ribeiro, segue Gustavo, atención a Gustavo, lanzamento de Gustavo, fora. Dani, meteu a cabeza Gustavo, Meniño, Julio, atención a Meniño, con el Dani, o corte deste e o saque de banda pro do Laracha. Non controlou ben aí Meniño, polo tanto hai saque de portería. Golán que se está preparando para entrar ao terreno dun momento a outro. Pode ser así o segundo troco do Crovas. Bo caneo de Manolo sobre Ramiro, o pase a Cheche. Atención porque pode haber xogada de contragolpe, cortou Pablo. Fero moi oscurecido nesta segunda metade, Boquete. Boa posición de Boquete. Boa posición de Boquete. Boquete que mandou por encima do guardameta e tamén do Longueiro. Que gran oportunidade de Boquete na área e o seu remate que se lle foi alto. A xogada e a ocasión merecía bastante máis. Está claro, merecía como unha catedral. Un Crovas está tendo bastante mala suerte aí nos últimos metros, vamos. Unha pena este xoven xogador de 16 anos, juvenil aínda, xogando agora no filial, esta gran oportunidade que tivo despois de levar poucos minutos no terreo de xogo. A falta é a prol do Crovas, sácase xa rapidamente, Manolo Vilariño, balón cara a Cheche, non vai chegar Cheche. Falta esa punta de velocidade necesaria para chegar a eses balóns. O campo, a verdade é que está rápido. E Vicente que solicita xa o segundo troco dende a banda. Carlos, Meniño e Cheche. O árbitro que manda a seguir, Fero. A entrada de Ramiro. O balón é para Laracha e agora o segundo troco non Crovas, vai entrar Golán. Tírase pibe. Golán por Dani. Aí está o segundo cambio no Crovas.
Lago, pode ser cambio táctico, quizás colocando a Golán en medio campo, sustituindo a un defensa como era Dani. Bueno, o táctico eu penso que agora pasará Ribeiro ao sitio que tiña Dani e Golán ao sitio de Ribeiro, eu penso que é o que vai fazer. Cando atención que había peligro nesa xogada do Laracha, con remate de Gustavo que parou ben Palla. Corre Kiko por ese balón, presiona Javier Grela, Gerardo, o despexe deste, Guillermo, segue Guillermo, Carlos caneando a Boquete, retrasa sobre Kiko, Gerardo, Luis, manda o balón fora Luis porque se atopa Carlos mancado no terreno de xogo, polo que vai ser atendido. Parece que se recupera Carlos, reanúdase o xogo. Manolo Vilariño, vaise ben de Guillermo. Fero agora errou nese pase, Ramiro, Luis, Kiko e Pallas, que tivo que sair a pés de meniño con apuros nesa xogada. Ramiro, que non se dá presa para sacar de banda. Faino sobre Guillermo, o despexe de Cheche. Kiko, Manolo Vilariño, balón arriba, Golán, a súa primeira intervención, Boquete. Atención a Boquete, tentaba canear a Kiko, non o acabou, e agora é Boquete que encerra a Kiko. A falta deste. Fero préstase a fazer o saque, moi forte, con toda a vantaxe para o guardameta Santi. Fero, Gerardo, Gustavo e Golán, Santi e Vilariño, e este que retrasa sobre Pallas. Pablo, Ramiro, Luis, o Laracha parece que gaña poderío nestes minutos. Luis, sirve moi ben Caracheche, Javier, que bo se pase sobre Javier, que non controlou e perdes e opción a unha nova ocasión de peligro. Ribeiro, o balón forte de Ribeiro ás mans de Santi. Vilariño xogando con Cheche, balón longo deste non vai chegar Javier Grela, balón que se perde pola liña de fondo. Minuto 42 xa cumprido desta segunda metade, 3 para o remate, e isto que de non haber unha xogada aislada vai rematar co 0-0 inicial.
Sacando de banda Luis sobre Javier Grela. Canea de Javier, Boquete, qué gran balón de Boquete sobre Luis. Ahí está Luis diante del Pablo, o caneo de Luis. Hai falta de Pablo, non chegaba Luis, pero foi por mor a ese pé que meteu aí Pablo. Falta a prol do Encrobas, últimos instantes de partido, casi que minuto 44, 5 homes dentro da área, remate, aí está Luis, moi cerrado, o Longueiro. A piques estivo de sorprender Luis con esa falta ao Longueiro, sorprendendo a Santi. Fero, pica ben Fero, a vantaxe pa Santi, e atención porque aí subiuse falta sobre Golán. Últimos instantes de partido, as ocasións pon Crobas, unha pena ese lanzamento de Luis Longueiro. Sí, non esperaba nadie, incluso o porteiro quedou estático e un pouco máis a traga, vamos. Novamente lanzamento de falta, 3 homes preto do balón. Sí, penso que vai lanzar Fero e intentará tirar un tiro fuerte á portería, a ver se hai suerte, vamos. Aí está Fero, fora. Foiselle alta unha vez máis, e tal como está o campo hoxe, é propicio para que esas faltas se lanzaran rasas a portería, asegurando. Sí, están facendo todo o contrario do que tiñen que facer. Hoxe os tiros á portería debían intentar tirar polo menos todos rasos, porque é moito máis complicado para o porteiro parar un tiro raso que un tiro alto, vamos. Ben, pois, estámonos achegando ao remate, preto do minuto 45, cando Cheche cortou ese balón que tentaba levar Ramiro. Ramiro que lle recrimina ao seu compañeiro Pablo, pidíndolle apoio aí nesa banda dereita. O Laracha que non se dá presa. Meniño que retrasa sobre Pablo, o corte agora é de Fero, a piques de perder. Luis que se levaba o balón e falta de Ramiro. Tempo cumprido, minuto 45, Ferreiro que mirou o reloxo e atención a este grave erro de Fero, entregou o balón a Santi, pero hoxe non é a tarde de Santi. Sí, hoxe Santi está moi mal, non sei, tuvo un par de ocasións bastante claras e precipitouse como a hora de atirar e, bueno, por suerte para un Crobas fallou. Non son accións dun xogador da experiencia como ele. No, normalmente el desde aí non falla, sempre intenta entrar máis na área e despois tirar. Atención que outro erro gravísimo de Kiko, agora noutra área, parece que hai nervos no terreo de xogo, e Javier Grela que a piques estivo de aproveitar, pero tampouco soupo facelo, precipitándose, entregándolle o balón ás mans ao guardameta Santi. Si, hoxe está visto que a delantera non anda fina, porque tiveron nesta segunda parte houve bastantes ocasións e, bueno, non materializaron ninguna, e, bueno, eu que sei, son sempre fallos de delantera. Como ti decías, erros das defensas e os dianteiros que non están acertados. Final de partido, 0-0 no marcador e xusto si cabe. Bueno, xusto, pode ser por xusto, porque eu creo que as ocasións foron bastante igualadas, fallaron todos, entonces, pois, o resultado xusto sería un empate a 3 ou quizá un 3-2 para un Crobas, pero vamos, como quedaron, empataron é igual, o resultado é xusto. Ben, pois tamén reparto de ocasións e o resultado que se queda aí, ese 0-0 inicial inamovible, ninguén acertou a meter o balón dentro, houve un balón ao pau por cada bando e tamén ocasións claras que non se materializaron. Foi mellor con diferencia esta segunda metade con respecto da primeira, con boa arbitraxe de o señor Ferreiro Varela, e que todo queda pendente para o partido de volta da Copa da Coruña, e o noso compañeiro Lago que nos acompañou aquí no comentario, damoslle as gracias e xa nada máis poñer ese apunte final. Bueno, gracias a vos e esperar o partido de volta a ver que pasa. Gracias, Lago. Ben, e nós xa nos vamos a despedir do comentario da transmisión deste partido. Lémbrense do resultado: Encrobas 0, Laracha 0.
eliminatoria pendente do partido de volta dentro de 15 días, donde aquí non quedou nada claro. Boa segunda metade, con ocasións por ambos bandos, pero que non houve acerto por parte dos dianteiros. Nada máis, gracias pola atención prestada, boas tardes.